barababum, Osmar. Osmar, barababum, Osmar. Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar. Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Un día de cans. Stevie, insisto en que non foi boa idea a de facernos gardacostas. Reláxate, moldiño, ninguén fai mellor que a ti este chollo. Mira o grandes que tel as costas. Pero nunca vin diante a Panita, só coñezo unha canción súa. A masa sen temor e agarda o fervor. Osmar, hai dúas clases de pans no mundo. Os que saben cantar e os que non rematan as frases porque... Para o carro, nena. Pódese saber onde vai, señora? Estades de broma. Non lles fagas caso ningún. Estes dous están despedidos para sempre. Señor Benny, vostede insistiu-nos en que non permitísemos que entrase ninguén no camerino non sendo a propia Panita, non ve? Camerino de Panita. Esta é Panita, rebanda recesa. Entregados uniformes e sacádeme vos de diante. Os auriculares tamén. Sobre todo iso. Fora daqui. Benny. Estou á túa completa disposición, miña raíña. Vale, colloche a palabra. Poden quedar. Pero estes carolos esmiolados non son sequera gardacostas titulados. Ei, danse vos ben as criaturas. Se pregunta se montamos unha gardería ilegal no noso apartamento e estamos en liberdade condicional, entón a resposta é que sí. Stevie! Fantástico, podedes coidar do meu neno. Por suposto, toleamos polos cativos, sobre todo se son guapos e peludos. Este é o seu neno. Anda, Alfredo, vai cos tíos. Tranquila, habemos coidar ben del, señorita Panita. Perfecto, despois da actuación irei á perruquería. Cando acabe ali, virei buscalo. O que ti queiras, xefa. Agora tes que ir indo. O amado público está agardando por ti e os seus cartos están agardando por min. Se lle pasa algo a esta bola de pelo ladradora, fago con vos pan relado e despois acabades no bandullo dunha bandada de pombas esfameadas. O cadelo dorme máis que a miña avoa. Vou ao baño. Vixía Alfredo. Hola. Que tal? Stevie! Díxenche que vixiase o can. E xa o fixen. A última vez que o vin estaba aquí mesmo. Stevie, tiñas que vixialo continuamente. Se o perdemos estamos torrados. Estou sorrindo, pero teño medo. Alfredo! Ven co tío Osmar! Alfredo, ven, meu rei! Temos un oso para ti, e caramelos. Un oso? E caramelos? Non temos nada diso. E logo, crees que o can entende o noso idioma? Igual sí que o entende. Faríamonos ricos con el na televisión. Ola, queríamos dicir unha cousa. Por fin coñecín alguén que é moi especial para mí. Estamos ocupados. Vale, daquela nada. Alguén moi especial. Eu sempre pensei que Lucy estaba namorada de ti. Que cousas. Como está o cadelo de Panita? Pois el está de maravilla. Está como nunca. Agora mesmo está tomando o sol. Vale, moi ben. Escoita, tedes que botar outras 3 horas con el. Se lle pasa algo a ese can, como ben pon aquí, arrinco la codia. Se lle pasa algo, arrinco la codia. Como fixo iso? Pero... Oíches iso? Oín, é o teu estómago. Ou é o meu? Non me viña mal unha ración de xeado. Stevie, os estómagos non ladran. Se teñen fame, sí. Ei, vela aí está, Alfredo! Paréceme que non é. Oi! Que estás facendo con Xigante? Con quen? El, Xigante, o meu querido can. Mira, atopeicho. Toma. Foi un simple malentendido, non? Estragastes na festa. Festa? Que festa?
Terceira xuntanza anual dos panxos do inferno de Vilalmorzo. Se non és un panxo do inferno, Lisca, estou falando contigo. Hai algún problema, Macarro? Estes, que me querían roubar o can. Vaya, así que sodes un par de noxentos secuestradores de cans, non? Eu non, pero el sí. Señor Macarron, non sabíamos que Pequecho era seu. Que lle chamaches a xigante? Pequecho, non oio. Que non escapen! Ei! Stevie, mira! Ese can non é teu, vólvenolo de contado. Ei, ladrón de can, salto! Policía, que veñan todas as patrullas. Señor Óbore, Son Osmar, señor Max. como sexa, vouche poñer unha multa. Segundo os estatutos da comunidade, está totalmente prohibido criar animais cativos no apartamento. Pero eu non o estou criando, estou non buscando máis nada. Iso é cuestión de semántica. Hola, amigos, ¿qué tal? Bob, tesnos que axudar, escoita. Osmar, sube que che presento o señor Mostacho. Lucy, xa che dixen que estaba ocupado. O señor Mostacho. Seguro que ese fulano ten pelo na cara, como barba ou algo así. É bo ter amigos resabidos. Non sabía que tiveses unha máquina capaz de chamar polos animais. Esperaba que nos axudases a buscalo. O pelaméfono só é un prototipo, Osmar. Ainda non tiven ocasión de buscar os virus. Bob, non hai que buscar virus ningún. Únicamente hai que atopar un cadeliño. Trae para aquí ese condenado trebello, xo fago eu. Non, Stevie, é perigoso. Ai! Que ruído tan horripilante é ese? Non te oio, non. Eu tampouco, berra máis. Stevie, escachifaches má máquina. Para o carro, non che escachifei nada. Esta morea de chatarra non funciona. Segundo os meus cálculos, tes razón. Bob, era o que me faltaba por oír. Veña, moldiño, no mundo hai dúas clases de pansos que... pasa dai, cadelo do demo. Como che ia dicindo, están os que... eu non son amigo dos paxaros. Como che ia dicindo antes de que me interrompese un zoo enteiro... Stevie! Cala, non empeces. Stevie, corre! Funciona, sí. Contra! Acabaremos no cárcere, non creo que sobreviva. Mira para min. Acouga, encarguei unha pizza integral. Collinche a tarxeta de crédito. Dixeron que non ia vir, pero vela aquí a teño viva a pizza. Non é a pizza. Oh, oligarca. Son Osmar, señor Max. Como sexa, aí vai a multa por criar animais no edificio. Pero, señor Max, non criei animal ningún. O que fixen foi fuxir deles. Ata logo, querido ornitorrinco. Chegou a pizza. Ui. Teño malas novas e novas peores. As malas son que non é a pizza. E as peores? Que é a policía. Volvede a Tomaso, ladróns. Condenados pecadores. Ei, onde está o meu paxariño, colega? Ai, pero por que é tan cruel o mundo? Mon Dieu, ese verme é da miña propiedade. Condenados conspiradores fariñentos. A ver, onde vai o can de Panita? Non cumpristes coa vosa obriga e teño que dicir que Alfredo nunca lle causou problemas a ninguén na súa vida. Escoiten, non é o que semella. O que pasou foi que, verá... En realidade, foron eles. Lucy, pero... Ei, ese non é... Alfredo. En realidade, Osmar e Stevie axudáronme moito. Pois sí, claro. Pasen, por favor. Ben, Osmar
Osmar e Steve encontraron os animais perdidos e eu encargueime de atendelos. O señor Mostacho foi o primeiro que salvaron. Ei, se non me falla a vista, ese é o meu Alfredo. Xa mo parecía. Ai, collo. Grazas. Ademais está moi limpiño. Que maravilla. Oh, está moi guapo. Lavéinos todos. Deilles auga fresca, comida de cans, comida de paxaros, corteille o pelo e ata lles quitei a peluxe da pelame. Fantástico. Mi madriña, cousa bonita. Non pensaches nunca en traballar nunha tenda de mascotas. Tomaso tolea por ti, e se lle gustas a Tomaso. Espero que lles guste o local a todos. Deixaches a xigante moi ben acicalado, miña rula. Xa me dirás cando podo traer de novo a Edgar para que o bañes. Nunca máis, nunca máis, nunca máis! Ei, Benny, é certo que Osmar e Stevie perderon o posto? Oxalá! Anita estáballes tan agradecida por encontraren o seu amadísimo cadelo que os contratou outra vez. Desta volta non sería de escoltas. De escoltas? Por que aceptamos ser bailaríns de apoio? Son máis zoupón que un teixufo con zapatos de payaso. Sigue o meu ritmo, farémonos ricos. Amasa sen temor, é faino pra poder cocer. Moi ben, e bota auga de rosas pra que saia ben.